Bos días a todos. Grazas pola súa atención. Comenzamos a rolda de prensa unha vez <clears throat> finalizado o comité clínico. Comparezo ante vostedes, como fago sempre que o comité clínico suxire a necesidade de adoptar medidas máis difíciles e, en consecuencia, máis restrictivas que as anteriores. Sempre entendín, e aínda máis dende que comezou a pandemia, que ese é o meu primeiro deber. Falarlles con total transparencia aos cidadáns de Galicia e explicarlles de xeito claro que é o que nos motiva para seguir pedindo esforzos co obxectivo de salvaguardar vidas, de disminuir a presión hospitalaria e de, entre todos, buscar saídas ata que teñamos vacinas suficientes e proceder á inmunización da sociedade. Quero trasladar en primeiro lugar o meu compromiso de que non vou a deixar de facelo cada vez que haxa medidas <clears throat> difíciles, porque creo que é o meu obxectivo, que é estar ao fronte desta pandemia, por suposto, co equipo da Consellería de Sanidade e co conselleiro. Son plenamente conscientes de que somos plenamente conscientes de que a inmensa maioría dos cidadáns están a facer un enorme esforzo, e este enorme esforzo ten altos custes, tanto de persoais, de dereitos e liberdades, como profesionais e laborais. E os seus gobernantes debemos de estar, por tanto, na primeira liña en cada momento, sen desfalecer nin cambiar de prioridades. Porque absolutamente ningunha outra cousa, ningún outro reto é máis importante que afrontar xuntos a crise inédita que nos está tocando vivir. Neste momento a situación de Galicia é a seguinte. Seguen crecendo a maior ritmo o número de contaxios. Xa son 19.768 casos activos cos datos das 8 da mañá do día de hoxe. En consecuencia, tamén aumenta a presión asistencial. A día de hoxe, o 0,8% dos pacientes, 161, atópase nas UCIs. O 5%, 993 pacientes con nome e apelidos, están en plantas de hospitalización internados. E o que máis nos preocupa é que as previsións das próximas semanas apuntan a que estas cifras irán aumentando e, por tanto, debemos de responder en consecuencia. Temos unha comunidade a 14 días, perdón, unha incidencia na comunidade a 14 días por 100.000 habitantes de 630 fronte a 829 de media no conxunto de España. A incidencia a 7 días son 375 fronte a 410 na media de España. E respecto á situación hospitalaria, temos unha presión en UCIs que supón unha ocupación do 19,52%, a metade que o resto de España, que está no 37,6%. E tamén unha menor porcentaxe de ocupación hospitalaria, o 11,7% fronte ao 21,6% da media de España, prácticamente tamén a metade. Galicia, por tanto, segue mellor que a media do conxunto de España, pero sinceramente debo decirlles que neste momento esa información, esa ventaxa comparativa carece de relevancia. Por qué? Porque a nosa situación tamén é moi preocupante, porque o aumento que se está a rexistrar é completamente inasumible, e tamén porque debemos protexernos fronte ás novas cepas que, según indican os servicios epidemiolóxicos de todo o mundo, especialmente os europeos, son máis virulentas dende todos os puntos de vista e están facendo máis complexo o tratamento desta onda. A pandemia segue un comportamento cíclico desde o principio. Pero debo explicarlles que a velocidade e tamén o nivel de afectación polo virus que circula neste momento estase a traducir en cifras de contaxio inéditas, como ocorre ao noso arredor. E iso obríganos tamén en Galicia a elevar o nivel máximo de protección para reducir a porcentaxe de ocupación por patoloxía COVID nos hospitais, para reducir a porcentaxe de ocupación por patoloxía COVID nas unidades de cuidados intensivos e para tentar salvar todas as vidas que se poidan. Porque, lamentablemente, 1.622 mortes xa se produciron a data de hoxe. Son personas que vivían e que, lamentablemente, non volverán a facelo para sempre. E, por tanto, son 1.622, perdón, razóns incuestionables. É difícil transmitirlle que despois de todo o que levamos vivindo e sufrindo, aínda queda por pasar momentos moi duros. Probablemente momentos especialmente duros ou cecais momentos tan duros como calquer momento máis duro de todo este ano. Pero é así. Debemos de aceptalo, debemos de afrontalo, debemos de recoñecelo e debemos de esforzarnos para superalo. A diferenza das ondas anteriores, contamos cun proceso de vacinación en marcha que nos dá a esperanza de que, unha vez superado este momento crítico, o futuro poda ser máis levadeiro. Obviamente o virus non vai desaparecer, pero agardamos que a convivencia con el sexa entón, en función del número de personas que siguen vacinándose, a convivencia co virus sexa máis sinxela. Lamentablemente, ese momento aínda non chegou, porque as vacinas que recibimos son por agora moi poucas, insuficientes, sin dúbida, para procurar unha inmunidade aceptable. Por tanto, os instrumentos que temos para loitar contra o virus nesta onda son por agora os mesmos que tivemos nas dúas anteriores. Desde o primeiro minuto, en Galicia deseñamos a resposta que damos a cada momento, en función da situación epidemiolóxica, coas mesmas persoas, con personal sanitario, con médicos, con especialistas, con personal de atención especializada, hospitais, atención primaria, con epidemiólogos, responsables de saúde pública, con personal de enfermería. Contamos co seu asesoramento da primeira onda, seguimos contando co seu asesoramento na segunda onda e seguimos contando co seu asesoramento na terceira onda e contando coas súas propostas para tomar decisións como goberno. O papel do comité clínico que nos acompaña foi clave para Galicia, é clave para Galicia e seguirá sendo clave mentras esteamos nunha situación pandémica. E, por suposto, nos últimos días tamén foron consultados e agora acabamos de pechar as medidas que vamos a implementar nas próximas semanas. Ao longo das últimas semanas saben que viñemos incrementando restriccións gradualmente, con máis ou menor intensidade en función da incidencia obxectiva dos datos en cada territorio. Recordarán que limitamos as reunións, limitamos a hostelería, limitamos os aforos nos centros comerciais e plantexábamos a imposibilidade da saída dos residentes nas residencias de terceira idade e recomendábamos exclusivamente a relación entre conviventes. Eu mesmo expliqueille o pasado día 13, dende este mesmo lugar, que se isto se traducía nunha mellora sustancial sería suficiente, pero si isto non se traducía nunha mellora sustancial ao longo da semana, veríamonos obrigados a seguir reforzando as medidas. E hoxe estamos aquí véndonos obrigados a seguir reforzando as medidas. A incidencia sigue a ser preocupante e, en consecuencia, a resposta dos expertos é coincidente coa resposta do Goberno. Fan falla máis medidas. Acabamos de decidilas na reunión que mantivemos esta mañá e paso a comentarllas. Aclárolles, en primeiro lugar, que as restriccións que lle traslado son para toda Galicia, é dicir, para os 313 concellos que conforman o territorio da comunidade autónoma. Entendemos, pois, que toda a comunidade debe moverse no nivel de restricción máxima, porque é preciso limitar ao mínimo as interaccións, as relacións sociais e a mobilidade, e porque todas as áreas sanitarias están a soportar unha presión importante e é necesario reducila. E iso implica a todos os galegos, a todas as galegas, a todos os concellos. Durante canto tempo? Pensamos que como mínimo durante 3 semanas. Da medianoite do martes 26 ao mércores 27 de xaneiro ata a medianoite do martes 16 ao mércores 17 de febreiro. E entendemos, o tempo mínimo que consideramos necesario non só para doblegar a curva, senón para que os centros sanitarios podan resetearse. Así, en toda Galicia. Con carácter xeral, as interaccións sociais quedan limitadas a convivintes. No traballo e no cuidado do maior, evidentemente isto non será posible, pero sempre que sexa posible, as interaccións sociais serán exclusivamente dentro do grupo familiar de convivencia. Non se mesturen fora as personas que non conviven na mesma casa. Os paseos, as reunións ou as compras, si se quere ir acompañado, deberá de ir acompañado dunha persona coa que convive. E, por tanto, as reunións de convivintes é a regla xeral de comunicación e de compañía nas próximas 3 semanas. Queda excluído, obviamente, as relacións de traballo e a necesidade de ir a atender a un maior ou un menor no seu caso. En segundo lugar, a mobilidade redúcese ao propio concello. Agás, loxicamente, cando non quede máis remedio, como é ir a traballar, ir a un centro sanitario ou ir a un centro docente. En terceiro lugar, o toque de queda se mantén no máximo que autoriza o Goberno central. Non temos capacidade, pois, para reducir o toque de queda ata as 20 horas e, lamentablemente, o toque de queda seguirá sendo como manda o Goberno central a partir das 22 horas. As actividades esenciais que quedan permitidas son as seguintes: a sanidade, a educación, o cuidado dos maiores e menores, o traballo e o comercio, cos condicionantes que de seguido paso a comentarlle en relación ao comercio. No caso da sanidade, seguen ininterrumpidas as visitas aos enfermos, agás nos casos en que o precisen por razóns de dependencia. No caso de educación, as universidades non reanudarán as súas clases ata o día 8 de febreiro. Todas, as tres. As clases que comenzarán todas o 8 de febreiro durante a primeira semana serán online exclusivamente, é dicir, por videoconferencia. As clases telemáticas para os universitarios, cando menos, serán ata que pase o 17 de febreiro, é dicir, a volta do Entroido. Por tanto, ata o 8 de febreiro non haberá clases nas universidades. Dende o día 8 ao 17 de febreiro serán telemáticas e a partir do 17 de febreiro intentaremos retomalas presenciais. En canto ao comercio, seguirá funcionando como é habitual o comercio esencial, é dicir, supermercados, farmacias, talleres de vehículos, etcétera. En canto ao comercio non esencial, permanecerá aberto ata as 16 horas exclusivamente, no ánimo de que os cidadáns se recollan canto antes nas súas casas. Os centros comerciais pecharán todos os fines de semana. Igualmente, o peche da hostelería será total, agás para a recollida e a domicilio e para comedores no ámbito laboral. A práctica deportiva quedará restrinxida ao deporte individual ao aire libre e exclusivamente no propio concello. A consecuencia disto se produce o peche de ximnasios e outros establecementos interiores para a práctica do deporte. Será obrigatorio o uso de máscara sempre, tamén para correr nas rúas. O mesmo que se poda garantizar os 2 metros. Da igual. Se alguén quere correr nas rúas, o único límite é levar a máscara. Xa, lamentablemente, non vale a distancia de 2 metros. A máscara será obligatoria en todos os deportes individuais ao aire libre, que é o lugar onde se pode facer deporte individual. Mantén, iso sí, como excepción, actividade vinculada ás competicións federadas de carácter nacional e internacional. Sigue pechada a competición autonómica, como xa dicimos hai unha semana, queda suspendida como mínimo as 3 próximas semanas. Péchanse todos os centros sociais e semellantes como clubs de xubilados ou fogares da terceira idade. É dicir, no ámbito dos maiores só permanecerán abertas as residencias da terceira idade e os centros de día. O club de xubilados ou similares queda pechado. Se suspende tamén a actividade de museos, bibliotecas ou calquer outro establecemento cultural ou de espectáculos. Estas son as decisións que acabamos de adoptar e as decisións que acabo de transmitirlles, que na opinión dos expertos deberíamos de contar con dous instrumentos máis para o que solicitamos a implicación do Goberno central. O primeiro é o toque de queda. O toque de queda debería ser máis flexible e poder adaptarse á situación epidemiolóxica de cada comunidade. É un clamor na inmensa maioría das comunidades autónomas con independencia do cor político do goberno de cada comunidade. E pódovos asegurar que non é un capricho, senón que é unha decisión sanitaria necesaria. O Goberno está a tempo de rectificar e eu espero que o fagan, porque no Consello Interterritorial vamos a seguir plantexando esta medida sanitaria que os expertos do Comité Clínico, igual que o Goberno de Galicia, insiste e persiste na necesidade de adoptala. En todo caso, aos cidadáns solicítolles que apliquen de facto esta medida. O feito de pechar prácticamente todas as actividades ás 18 horas significa que podemos cumplir esta medida voluntariamente, a medida do autoconfinamento. É a medida máis segura e a medida que pode parar esta deriva de contaxios e de ocupacións hospitalarias. A segunda cuestión, despois do toque de queda, que lamentamos non ter instrumento para implementala, é a ser capaces de alcanzar un consenso nacional para limitar tamén as interaccións nos centros laborais. Un punto de partida pode ser que alí onde foi posible tras o confinamento de marzo se aplique tamén agora. Pero entendemos que unha medida deste calado que afecta a empresas que operan a nivel global debe de orientarse de maneira coordinada por todo o Estado. E así o solicitamos. Pido, por tanto, colaboración aos emprendedores para que, dende xa, aposten polo teletraballo. Na Xunta aplicaremos incluso con máis énfase que todo agora o teletraballo por considerar que é unha medida que disminuye a mobilidade, que disminuye a interacción social e, en consecuencia, a capacidade de contaxio. Sei que as medidas que impoñemos e as que recomendamos teñen un enorme impacto. Enorme impacto na esfera de dereitos e liberdades persoais, enorme impacto económico e enorme impacto social. Pódolles asegurar que non é fácil tomalas, porque sei que teñen un elevado custe para todos, e máis aínda porque aquelas personas que teñen que baixar as persianas do seu negocio, o custe é demoledor. E diríxome a elas, aquelas que estas medidas conleva a baixar a persiana durante as próximas 3 semanas. Asegúrolles que si víramos unha medida mellor ou con máis marxen, a tomaríamos. De feito, cando se puideron levantar as restriccións, fixémolo. Lamentablemente agora non vemos máis opción que pedir a suspensión de actividade durante 3 semanas. Quero dirixirme tamén ao resto da poboación a que non ve os seus ingresos afectados. Debemos ser escrupulosos no cumprimento das medidas, polo noso ben, pero tamén en solidaridade cos que máis están a pagar as consecuencias sociais e económicas de todo isto. E por último, pido de maneira específica un esforzo especial aos maiores e ás persoas que convivan ou coidan deles. Estos maiores siguen sendo o personal máis vulnerable. Pidan axuda para mercar o indispensable, limiten as saídas a pequenos paseos que vostedes consideren imprescindibles, pero reduzan os paseos que non sexan necesarios. Procedan, si é posible, a un autoconfinamento que os protexa ata que reciban a vacina. A pesares de que non temos vacinas, os maiores son a prioridade número un do Goberno para a dispensación das escasas vacinas que temos. E ao resto da población pídolles que este autoconfinamento sexa tamén unha realidade nos momentos nos que non traballen ou non necesiten facer compras necesarias ou esenciais. Facémolo por eles. Non damos consellos por dalos, senón que son os consellos sanitarios máis potentes. Sei que a ninguén lle gustan estas medidas, a min tampouco. Pero sei que comprenden que as temos que adoptar. E sei que maioritariamente as cumprirán. Pido ao mesmo tempo que sexan implacables con aqueles que non cumplan as medidas. Ningún ápice de condescendencia con quen pensa que un pequeno incumprimento non fai dano a ninguén. Están equivocados. Fan dano a moitos. E esos moitos, lamentablemente, contaxian a moitos máis. Non podo garantirlles que o que hoxe lles pedimos sexa o derradeiro esforzo. Non son partidario de crear falsas expectativas e a realidade é que non sabemos con certeza cando alcanzaremos un nivel de vacinación suficiente para que a convivencia poida ser o que todos desexamos. En Galicia avanzamos rápido no proceso. E o 98% dos primeiros colectivos prioritarios, é dicir, maiores nas residencias, traballadores sanitarios e sociosanitarios, o 98% dos primeiros colectivos prioritarios xa recibiron a vacina. E, de feito, 8.540 personas xa recibiron as dúas doses da vacina. Pero non dispoñemos nin de un calendario central de vacinación facilitado polo Goberno central, nin tampouco dispoñemos de garantía de cando e en que número e con que intensidade van a seguir chegando vacinas ás comunidades autónomas e aos servicios de saúde autonómicos. E tamén descoñecemos o alcance que poden ter as novas cepas, que se nos dixo que iban a ser marxinais e que agora se nos informa de que chegarán a ser dominantes. E este é o problema. Con todo, debemos ter presentes que os esforzos que pedimos agora non serán en balde, porque a experiencia nos demostra que serven para que os contaxios disminúan, para que menos xente sufra as consecuencias sanitarias do virus. Ese é o obxectivo. Toca, pois, un esforzo máis. É obrigado pedir ese esforzo. E lles podo asegurar que é absolutamente imprescindible esforzarnos e cumplir todos e cada un de nós. Toca un novo exercicio de especial sentidiño e de especial responsabilidade. Hai que reducir os contactos. O único lugar seguro é a burbulla familiar, é a unidade de convivencia familiar. É o único lugar seguro. E para iso necesitamos o contacto, o compromiso, a conducta e o comportamento de todos para doblegar a curva e para reducir entre todos a presión asistencial. Como xa fixemos na primeira onda, como xa fixemos na segunda onda e como vamos a facer nesta situación crítica na que nos atopamos. Cóidense, moitísimas gracias a todos e quedo, como sempre, ao seu dispor no caso de que haxa dúbidas. Mais nada, moitas grazas. Presidente, ante a situación que prognostica, entendemos ou podemos entender que a Xunta de Galicia estuda algún tipo de reforzo dos recursos materiais e humanos do Servizo Galego de Saúde e tamén no caso do ensino non universitario entendemos que as clases van continuar con normalidade. Temos todas as capacidades activadas desde o punto de vista material clínico e, de feito, estamos mercando de forma continuada e, cando é necesario, convalidando procedementos de urxencia no Goberno. Por tanto, todas as áreas sanitarias teñen liberdade e pleno presuposto para mercar todo aquelo que sexa necesario para traballar fronte ao COVID. De todo tipo, incluso facer obras, obras menores ou obras non tan menores cando é necesario protexer os circuitos COVID. En relación coa educación non universitaria, sigue como estaba todo agora. Evidentemente, temos que seguir traballando nas aulas, pero as aulas siguen sendo un lugar ben seguro. Hai máis de medio millón de personas, 450.000 alumnos, 55.000 entre personal docente e non docente que acude ás aulas con normalidade. A porcentaxe, a pesar de que se incrementou despois do Nadal, porque hai persoas que se contaxiaron durante o Nadal, e non poucas, a porcentaxe de número de personas infectadas dentro das 505.000 é do 0,54%. Por tanto, seguimos. Impartindo clase presencial en primaria, en infantil, en secundaria e en bacharelato. Pola contra, no ámbito da universidade, as clases presenciais non empezarán ata o 17 de febreiro e as clases presenciais ata o 8 de febreiro. É así como temos previsto, despois de falar cos reitores e co comité clínico, a medida que acabamos de adoptar. Sí, presidente, boa tarde. Quería unha aclaración, porque non fixo referencia explicitamente, aínda que entendo que sí, as escolas infantís, por unha parte, se as escolas infantís van seguir funcionando con normalidade, xa que non están directamente vinculadas cos centros educativos. Despois, outra serie de preguntas. Fai referencia na súa exposición de xeito explícito aos centros de traballo. Entendo que hai unha certa preocupación, entón, polos contactos que se producen nese eido. Non sei se teñen algún tipo de dato, algún tipo de balance ou que seguimento se está facendo específico en Galicia nos centros de traballo para ver eses brotes. Eso por unha banda, e despois, en relación a un caso que trascendeu este fin de semana da residencia de Xove, quería saber se a Xunta vai dar algún paso para que non se repita este tipo de erros de identificación dunha persoa que non falecera e outra que sí, e que se trasladou erróneamente ese dato á familia. E despois, finalmente, saber se teñen constancia de algún caso máis no ámbito sanitario de vacunacións erróneas ou de vacunacións que non seguisen, digamos, ese protocolo e como se están reforzando eses controis. Grazas. Sí, coa información que temos neste momento non hai ningunha decisión ao respecto das escolas infantís. Van a seguir tendo actividade, vamos a seguir recibindo os nenos menores antes de ingresar en primaria con normalidade como estamos recibindo ata o de agora. Por tanto, non temos, digamos, ningunha variación ao respecto. En relación cos centros de traballo, hai aproximadamente 1.025.000 galegos que están traballando, que acuden aos centros de traballo con normalidade e van a seguir acudindo con normalidade. O que pedimos é o teletraballo. Sempre que sexa posible, fagamos teletraballo, sempre que sexa posible, manteñamos nas casas seguindo as nosas tarefas a través de teletraballo, videoconferencia e outros sistemas digitais, polo menos durante algúns días á semana. Se non é posible os 5 de 5, si durante a maior parte de días á semana. Con esto, evitamos a mobilidade, a interacción social e tamén evitamos a maior carga de risco nos centros de traballo. Pero temos que decir que tamén nos centros de traballo que estamos observando é que na inmensa maioría se están cumprindo as normas e non é o lugar onde máis nos preocupa. O lugar donde máis nos preocupa, evidentemente, son nas interaccións sociais que se producen en momentos de ocio, en momentos de relaxación familiar e en outros momentos de interacción social intensa. En relación coa lamentable confusión que se produxo nunha residencia da terceira idade, pois é evidente que son situacións que non poden producirse de ningún xeito. E lamentamos profundamente, e dende aquí pois lle trasladamos a nosa solidaridade ás dúas familias que se viron confundidas con algo tan importante e tan trascendente como é o falecemento dunha persona que non resultou non ser, e lamentablemente, o contrario, a que estaba viva resultou ser falecida. Non podemos máis que lamentar ese erro e insistir en que este tipo de cuestións non poden producirse. Isto é unha cuestión moi, en fin, excepcional, pero nin siquiera esta cuestión excepcional debe de volver a producirse de ningún xeito. Sí, presidente. Por unha banda... Ah, quedou algunha, perdón. Ah, perdón. Ah, as listas de vacinados no ámbito das xerencias de saúde, estamos falando de miles de personas. E eu creo que ás veces, efectivamente, con listado de 2.500, 3.000 personas, se pode producir un erro do 0, algo. O que si pido, en primer lugar, ás xerencias que non volvan a incurrir nun erro e, en segundo lugar, ás personas que no caso de que sean chamadas a vacinarse e que saiban perfectamente que non están na primeira liña de vacinación e que o notifiquen e que renuncien a esa dose porque a necesitan aqueles sanitarios ou non sanitarios que están relacionados con patoloxía COVID. Non teño, en principio, máis información, se a tiveramos de que se produxera algún erro, a podíamos trasladar, pero é evidente que estamos falando de máis de 40.000 personas que están sendo chamadas a vacinar. A infalibilidade non existe, pero sí, desde logo, temos que tender a elas. Sí, presidente. Por unha banda, aclarar se o comercio abre ata as 16 ou ata as 18 horas, que non me quedou claro. Por outra banda, si se sopesa abrir finalmente os hospitais de campaña, unha idea que polo momento se desbotaba. Xa por último, en canto á vacinación, si se está mantendo esta semana o ritmo previsto ou si, bueno, digamos que as diferentes inxerencias loxísticas se están obligando a modificar ou alterando o plan previsto. Si cometí un erro no momento da transcripción da norma, intento soslayalo. Todos os comercios en Galicia teñen que pechar ás 18 horas. E os centros comerciais quedarán pechados sábados e domingos. O resto de comercios teñen posibilidade de apertura ata as 18 horas, salvo os establecementos concebidos esenciais, como son os supermercados, as tendas de ultramarino, as farmacias, os talleres de vehículos, etcétera. Quedará redactado no decreto e, como sendo habitual, os comercios e os servicios de servicios esenciais son os que veñen sendo os servicios esenciais dende o primer momento ata o de agora. Pero, efectivamente, os comercios van a pechar en Galicia ás 18 horas e os centros comerciais pecharán todos os fines de semana. Intentamos disminuir a interacción social, intentamos disminuir os movimentos e a mobilidade da xente e intentamos dicirlle á xente que durante estas 3 semanas aquelas compras que non sexan esenciais que intentan prorrogalas ou aprazalas ata o 17 de febreiro. Eso é o que intentamos trasladarlles. En canto ás vacinas, nós temos unha capacidade instalada de 100.000 vacinas diarias. Lamentablemente, solamente temos, depende da semana, entre 11.000, 12.000, ata un máximo de 18.000 a semana. Eso poderíamos poñelo en 4 horas do luns pola mañá. Non temos máis vacinas. Nin temos máis vacinas, nin temos un calendario de vacinación facilitado polo Goberno central, nin temos notificada unha previsión de incremento de vacinas a partir do mes de marzo, do mes de abril ou do mes de maio. Por tanto, as ferramentas son ferramentas absolutamente escasas. Estamos prácticamente igual que na primeira ola. A diferencia é que agora diagnosticamos moito máis, cuarentenamos moito máis, concretamos máis contactos estreitos e a mortalidade é inferior á da primeira ola, claramente. E a ocupación de UCIs e a ocupación de hospitalización é moi inferior que a primeira ola. Creo que é un dato relevante, por si poden vostedes amosar interés. A porcentaxe de ocupación de UCI no conxunto de contaxiados levamos xa varias semanas entre o 0,7 e o 0,8%. O 5 de abril, o pico da primeira ola, a porcentaxe de ocupación de UCI era o 3,2% dos contaxiados. Ahora é o 0,8%. A porcentaxe de hospitalización ahora está entre o 4,8 e o 5%. O 5 de abril era do 17,7%. Por tanto, agora, aínda que hai máis contaxiados, o número de personas que ingresan na UCI é moito menor e o número de personas que se hospitalizan tamén é moito menor. Por iso, somos máis eficaces e por iso somos quen de estar dentro das comunidades autónomas con menor índice de mortalidade por 100.000 habitantes. Pero eso non significa, lóxicamente, que esteamos claramente preocupados polo número de contaxios, aínda que só o 0,8 ingresan na UCI e o 5% se hospitaliza. De momento, a nosa estratexia é coñecida, a nosa estratexia é, temos hospitales desde o punto de vista sanitario, con un nivel aceptable, tanto de ocupación de UCI como de ocupación hospitalaria en camas COVID, e o noso compromiso inicial é rotar en esos hospitais e beneficiar a aqueles que teñen un nivel de saturación maior. De momento, insisto, non temos previsto desplegar esos hospitais, pero temos perfectamente medido e previsto no caso último un hospitais de campaña, sobre todo na Coruña e secundariamente en Santiago. Pero de momento, insisto, estamos arreglándonos coas camas que temos nos hospitales de Lugo, nos hospitales de Vigo, que son basicamente os hospitais de apoio ao resto dos hospitais da rede. Buenas tardes. Mi pregunta era sobre las referencias que hacía antes a las nuevas cepas y a su mayor virulencia. Y es si han encontrado más casos no notificados y vinculados a estas nuevas cepas, o si atribuyen el incremento de casos que se está produciendo últimamente a alguna de estas nuevas cepas o a que haya una mayor transmisión y que estemos, por lo tanto, más expuestos. Bueno, todos los epidemiólogos que estudian y los microbiólogos acreditan que tenemos cepas de distintos orígenes con distintas denominaciones, la cepa brasileña, la cepa africana, la cepa británica, y que esas cepas vienen como consecuencia de la mutación del virus. Mutación que se viene produciendo en muchos casos, de distintos virus y en este caso del COVID-19 también. Esas mutaciones, esas acomodaciones del virus a la situación de cada momento facilita el mayor contagio y esos mayores contagios lo que conllevan es incrementar el número y la facilidad de ser contagiado. Por tanto, lo que necesitamos es secuenciar el virus para conocer con exactitud cuál de cada virus pertenece a cuál de cada cepa conocida. Eso lo estamos haciendo, comprenderá que es un trabajo muy adicional, más científico que asistencial, pero lo estamos haciendo. Y creo que ya nadie discute que el número de cepa, además de la inicial que se está moviendo en España, es bastante intenso. Además de ello, nosotros estamos, limitando con Portugal, que tiene una gran interacción con el mundo anglosajón, y somos frontera con Portugal y, por tanto, hay mayor facilidad. Y, además de ello, Galicia está a 1 hora y 10 minutos de Londres. Y, por tanto, nos cuesta, en cuanto a horario y tiempo de conexión, ir a Londres lo mismo que desplazarnos a Barcelona vía aérea. Por consiguiente, estamos geográficamente en una situación más expuestos a determinadas cepas como la cepa británica y menos expuestos a otras como las cepas africanas. Pero lo cierto y verdad es que hay una mayor interacción, hay una mayor contagiosidad, el virus ha mutado y hay variedad de cepas que influyen en el porcentaje de contagios y su incremento exponencial. Boa tarde, presidente. Dúas cuestións. Quería preguntar primeiro si o comercio esencial vai seguir pechando ás 21:30 horas, como se estableceu hai 15 días, e quería saber tamén si se contemplan excepcións á norma de non interaccionar con persoas que non sexan convivintes, refírome, por exemplo, a maiores que viven solos ou persoas que viven solas. Graciñas. Sí, en principio vamos a manter o comercio esencial hasta as 21:30. Se trata, dado que o comercio en xeral o pechamos ás 18 horas, se trata de facilitar unha cadencia e unha ampliación de tempo para poder facer a compra, para poder ir ao supermercado ou para comprar os enseres básicos. Hai moita xente que traballa pola tarde, hai xente que non vive no lugar onde traballa e necesitamos que podan cumplir e proveerse do material imprescindible. Ademais disto, somos conscientes de que vamos a producir máis tensión pechando todos os centros comerciais todos os fines de semana. E, por conseguinte, é necesario que os comercios de servicios esenciais sigan abertos hasta a 21:30. Nós levamos xa tempo falando das recomendacións de só dirixirnos e interaccionar con convivintes. Agora o plantexamos como regla. É certo que hai dificultades para cumplir esa regla, pero chamamos os centros e corpos de seguridade que nos axuden a cumplir a regla. Por tanto, si na calle paseamos con personas convivintes, non teremos ningún problema. Si pola contra paseamos con personas non convivintes e se nos pide documentación e acreditación da nosa residencia, haberá lugar claramente a unha falta, a unha sanción administrativa, porque isto que se concretará nun decreto que se publicará mañá é unha cuestión obligatoria. Excepcións, evidentemente, o cuidado de maiores que viven sós, evidentemente. Non podemos deixar a un maior só nunha casa sin ir a cuidalo pola regla de romper a convivencia. En ningún caso. Os maiores e os menores, cuidado de maiores e menores, quedan excepcionados da regla de convivintes. Pois moitísimas gracias Un momento, a todos. Presidente, temos Óscar de Radio Marca dende a videoconferencia ten unha pregunta tamén. Adiante, Óscar. Sí, presidente, quería preguntarlle por respecto ao deporte nacional non profesional, se se vai vir afectado polas limitacións de peche perimetral, e por outro lado, tamén quería coñecer a súa opinión sobre o desenvolvemento da actividade, non, de deportiva nacional non profesional. Se pensa que quizais sería o momento de decretar unha suspensión temporal das competicións. Grazas. Mire, Galicia leva tempo no ámbito do deporte exixindo as PCRs para a práctica deportiva. Lamentablemente non ocurre así noutros lugares de España. E, por tanto, levamos algún tempo reclamando un acordo do Consello do Centro e do Consello Superior de Deportes para que a normativa de PCRs e medios diagnósticos antes de unha competición deportiva sexa exactamente igual para todos. Refírome ás competicións nacionais. A decisión que adoptamos é no ámbito de competicións nacionais que poda seguir practicándose deporte, porque senón estaríamos prexudicando os clubes e os deportistas galegos co seu único prexuizo. Pero non nos parecería en ningún caso así mal que houbera unha norma do Consello Superior de Deportes en relación co deporte en xeral. Unha norma e unhos principios básicos comúnmente admitidos para todas as competicións nacionais. Nos parece que é razonable que exista esa norma e que é razonable, insisto, que a cumplamos todas as comunidades autónomas. Eso é o que lle podo dicir. Nós acabamos de tomar a decisión de suspender as competicións autonómicas e tamén os entrenamentos das competicións autonómicas. Só se poderá practicar deporte de forma individual e non colectiva. Só no caso de competicións nacionais ou internacionais se manteñen as mesmas e se establece a posibilidade de entreno do equipo, pero fora das competicións nacionais e internacionais non é posible. E, por suposto, tamén se suprimen os aforos nos campos. Eso é un espectáculo, unha actividade de ocio, por tanto, como espectáculo, tamén se suspende a presencia de público nos campos de xogo, aínda que sexa competicións nacionais ou internacionais. Sí, última pregunta, Begoña. Begoña, non te escoitamos, tes que o micro. Non te escoitamos, Begoña. Eu creo que o mellor é collerlle a pregunta e contestarlla. Si lle parece ben, é que non se escoita. No. Begoña, trasládame a pregunta por WhatsApp e xa lla fago. Algo máis? Bueno, pois moitísimas gracias a todos, como sempre, pola súa atención e polo seu interese. Seguimos traballando.